Este é o encoro da Baxe en Caldas esta mesma mañá. O embalse atópase ao límite da súa capacidade, o que obriga a alivialo. A consecuencia, a crecida do río Umia ao seu paso pola localidade, que deixa imaxes como estas. Son da pasada madrugada, cando os efectivos de emerxencias tiveron que acudir a diversas incidencias a consecuencia do desbordamento do seu caudal. Tuvemos varias zonas anegadas, fincas, de feito hubo que retirar varios animais que estaban nas fincas. Aquí hubo que cerrar tamén un aparcamento que hai aquí detrás do ayuntamiento. A situación tamén obrigou a cortar a estrada entre Caldas e Portas. Esta noite tuvemos que cerrar dúas carreteras municipais ao tráfico rodado no límite entre Caldas e Portas. En previsión desta situación, o Concello xa tomará medidas como o peche de zonas inundables sen ter que lamentar danos persoais. Durante esta xornada, o río seguía levando moita auga, pero mellorando. Me confirman desde o embalse que en este momento está descendendo entre 4 e 5 centímetros cada media hora, están desaguando e a esperas de chegar a cotas de seguridade para a próxima fronte. Nesta tarde, os veciños seguiron mirando de reollo o río, por diante outra longa noite para a Policía Local e os efectivos de Protección Civil. Pois estamos pendentes do embalse cada hora ou así, pásanos os datos do nivel do embalse, de se sube se baixa. Hai que esperar nos próximos días, porque claro, tamén aquí o embalse afecta a auga que ven de Forcarei e toda esa zona, entón claro, é moita cantidade, a ver como podemos afrontar estas próximas horas. Pero a cousa non remata aí. Para a vindeira fin de semana agárdase unha nova fronte que podería deixar de novo incidencias na zona. O Concello prepárase para que poida pasar. Adicamos toda a plantilla, non? Obras, Policía e Protección Civil están moi pendientes en función do grado, sobre todo Policía e Protección Civil, para dar conocemento aos veciños das medidas que hai que tomar, retiradas de algún coche. A pesar desta situación, a Dirección Xeral de Emerxencias da Xunta mantén fora do plan inungal o río Umia, que activou noutros 11 ríos do país, entre eles o Lérez, logo de superar os limiares establecidos e presentar un crecemento moi significativo do seu caudal.